María, formigas. Le estou lendo formigas. Formigas, sí, formigas, pero formigas... que son protagonistas. Son catro, vou ler, mira, Formosa, Forxán, Fornela e Formail. Que son, os integrantes do grupo Formigas, que realmente é como unha brigada especial, que se dedican a investigar misterios ou a solucionar problemas. Normalmente o seu oponente suele ser o doutor Pau Mau, que é un científico que o que quere facer é gobernar o mundo. Pero esta é unha das aventuras do grupo Formigas. Esta é unha das aventuras. E neste, neste caso... Misión Camiño de Santiago. Fan o Camiño de Santiago dende? Non o van facer. Non te mediantes. Misión Camiño de Santiago. Vale, vale. O que van facer é que de repente un día chámanos de Santiago porque desaparecen os restos do apóstolo. Entón, ali baixan a cripta, claro, baixan a cripta e ali hai unha nota que vai dirixida a eles, que é precisamente deste doutor Paumán, para que eles saiban, fun eu, xa sabedes, este é a quinta aventura, nas outras catro xa se enfrontaron a él, sempre ganan eles, pois son os vos, claro, pois... Pero bueno, neste caso, como desaparecen os restos do apóstol, resulta que o doutor Paumau conseguiu unha máquina do tempo, conseguiu transportarse no tempo. O tempo en que morreu o apóstolo. O tempo que morreu o apóstolo. E entón eles van ter que ir ali para solucionar ese misterio, recuperar os restos, e bueno, o que bueno, pois este libro... está ben porque van facendo un percorrido polo que foi a viaxe dos restos do apóstolo. Fixeron os restos do apóstolo. Bueno, pois mira, aparte de que é unha aventura con misterio, cartas que me gustan a mí, tamén é educativo, porque tamén contanos sí, unha historia, conta unha lenda sobre por que chegou e como chegou o apóstolo hasta Santiago. Pois para que aprendan pasando ben, que non vamos a recomendar para todos, antes falábamos de para quen era, de non poñas idade, pois non poñas bueno, idade. Poñemos... Vamos a recomendar para todos. É que estamos no de sempre, sabes que hai rapaces que leen máis e rapaces que leen menos, é dicir, isto desde 9 anos hasta 12, depende do rapaz, varía moito. Bueno, pois tamén poden ser 40, 50 e hasta 60 anos, pois xa saben, de aventuras con formigas, neste caso, Camisión, Camiño de Santiago.